O gran éxito desta xuntanza obrigou as amas de casa de Ribeira a ampliar o número de invitacións ata 400, as cales xa están esgotadas. Para este domingo, día 17, as invitacións tuvemos que subir o número de asistentes porque, bueno, 300 nos quedou moi corto, debemos de estar nos 400 ahora mismo. De feito, tuve que falar co restaurante para decirlle que bueno, que non podía deixar a tanta xente fora. Sinto polos que non puideron coller a invitación, pero claro, nos dámolas a todo o mundo, e para maiores de 65 anos. Esta chocolatada, con máis de 2 décadas de historia, converteuse xa en cita obrigada para os maiores do municipio, posto que se trata dunha xornada de confraternidade na que se xuntan veciños de todas as parroquias. Lo máis importante non é, aunque nos guste ese chocolate, esas roscas, esos churros, lo máis importante é ese ambiente de confraternidade, ese ambiente en el que vamos a charlar, ese ambiente en el que nos vamos a ver unos y otros de parroquias distintas, que muchas veces el ajetreo diario non nos lo permite. O Concello colabora con esta iniciativa, seguindo así coa súa aposta de atender a veciñanza, especialmente os maiores. Acabamos de ver como recentemente dentro do Concello de Ribeira organizábamos ese xantar do maior, un ano máis, que foi un tremendo éxito, así nos lo informou todas as persoas que estiveron participando nese evento. Prácticamente 1000 persoas estiveron na feiteira para desfrutar dun momento de ocio, de convivencia e de lecer, e agora mesmo pois tamén queremos seguir mantendo esas actividades que teñen as nosas persoas maiores, neste caso organizada pola Asociación Amas de Casa, a quen lle agradezo tamén a súa disposición a seguir realizando estes eventos que congregan a tantos veciños e veciñas. A cita será ás 5 da tarde no restaurante Baiuca de Artes e contará coa actuación musical do grupo Leite con Galletas.